Concello de Meis. Convídante Piscina Salnés. Creamos a piscina coa que soñas en deseño, calidade e prezo, equipamentos, produtos e mantemento de piscinas. Aislamos. Aislamentos térmicos e acústicos, impermeabilización de terrazas e fachadas e traballamos en Pladur. Fisiosalnés. Tratamos a túa saúde con fisioterapeutas colexiados. Infórmate dos descontos en bonos e carné xoven. Peluquería Mari Vázquez. Cuidamos do teu cabelo e tamén de ti, con tratamentos de estética que preparan a túa pel para o verán. Supermercado Vilanoviña. Con Mercamás seguimos ofrecendo a mellor calidade en froitas e verduras do país e produtos de primeira na nosa carnicería. E Agro Vilanoviña. Produtos para o campo, piensos para aves, gando e equinos e polos de cría. Os cachos de Meis somos mellores! Caldo, ¿eh? ¿Dónde estará mi carro? ¿Dónde está? Unhas mulleres que con moito mérito, que con moito traballo, que tiñan que preparar as súas casas, as súas familias, porque tamén tiñan invitados na casa, prepararon con moito agarimo e con moita dedicación esta festa de Meis que xa cumple 30 anos. Vounas nomear a todas para que se vayan preparando, pero despois pedireilles que unha a unha vayan subindo ao escenario para darlles un pequeño agasallo. Gracias en primeiro lugar a todos os traballadores e traballadoras do Concello que levan 2 semanas traballando arreo para que hoxe se poder acceder aquí a esta casa. Iso ha sido un día de alegría, de ledicia. De ledicia fundamentalmente porque empezamos as festas. Despois de 2 anos de parón, de 2 anos que hubo unhas festas a medias que non eran as nosas festas normais, que volvemos a ter este ano, como decía Hugo, a 30ª edición da Festa dos Callos. Tería que ser a 32, pero bueno, vai a ser a 30 e o vamos a celebrar o mellor posible. Pero tamén é un día de ledicia porque hoxe, por fin, abrimos as portas de forma simbólica da Casa de Parga. Fai hoxe 2 semanas, e me acordarei sempre, na víspera de San Xoán, que a Casa de Parga pasou a ser dos veciños e das veciñas de Meis. Foi unha tarefa que non foi fácil, teño que dicilo. Foi dura, para min personalmente foi dura, houve momentos nos que incluso decaín, pero tamén é de xustiza darlle as gracias á propietaria que vendeu esta finca ao Concello, porque foi unha muller de palabra, que esperou, que agardou, que creou unha palabra do Concello e nós queremos na dela. Así que non está aquí, pero vou a pedir un aplauso para ela porque as persoas de palabra hai que agradecerlo. Despois de un traballo arduo e tamén dun sacrificio que supón para o Concello Económico comprar esta parcela e esta finca e esta casa, empezar aquí as festas e tamén pensamos en que era bo homenaxeando as persoas, porque se algo nos ensinou a pandemia é importante da xente, das persoas. E este ano, tempo habrá a homenaxear outras persoas, este ano decidimos empezar por aquelas mulleres, efectivamente, como decía Hugo, que cociñaron aquelas primeiras racións de callos, naquela primeira edición fai 32 anos, efectivamente mulleres que non eran cociñeras profesionais, que todas cociñaban ben, por eso estaban aí, pero que sí, que deixaban a súa familia para axudar a cociñar, para non saber o que se enfrentaban o día seguinte, non sabían canta xente iba a vir, e que gracias a elas, hoxe vamos a celebrar este ano, vamos a celebrar esta 30ª edición da Festa dos Callos. Tamén é certo e hai que recoñecer que esta edición non sería posible sin aquelas outras persoas que organizaban, que estaban por detrás, a Comisión de Festas, os organizadores, que tamén están aquí moitos deles hoxe e aos cuales lle agradezco o seu traballo e que tamén tempo habrá de homenaxealos. E tampouco me quero esquecer, porque é de xustiza, daqueles que me precederon como alcaldes, concelleiros e concelleiras que traballaron tamén arreo para que estemos aquí celebrando este ano a edición da Festa dos Callos. Así que só me queda por decir que viva a Festa dos Callos,
que viva San Bieito, que viva Meis e que disfrutedes das festas. E cantas se poden facer nunha festa normal? Nunha edición normal, cantas racións de callos facemos? 3.000, 4.000. 4.000 racións de callos. Si que teñen fame aquí a xentes de Meis de callos, eh? Para hoxe propoñemos un percorrido pola mellor música retro e actual. Solo falta que vos relaxedes e vostedes con nós, con Galipán Brás. Nada, como sabedes, Lara é unha compañeira do Grove, somos casi da mesma idade, e bueno, leva xa no seu recorrido bastantes logros e moitos recoñecementos. Non sei, Lara, este ano como está sendo este 2022? Bastante ben, moi tranquila, disfrutando as carreiras, a verdade que bastante ben teño queixa. Bueno, foches campeona galega este ano, non? No 2022. Contanos un poquinho onde foi. De XCO en Maceda, de Maratón Incuntis. Concello de Meis. Convídante Piscina Salnés. Creamos a piscina coa que soñas en deseño, calidade e prezo. Equipamentos, produtos e mantemento de piscinas. Aislamos. Aislamentos térmicos e acústicos, impermeabilización de terrazas e fachadas, e traballamos en Pladur. Fisio Salnés. Tratamos a túa saúde con fisioterapeutas colexiados. Infórmate dos descontos en bonos e carné xoven.
Peluquería Mari Vázquez. Cuidamos do teu cabelo e tamén de ti, con tratamentos de estética que preparan a túa pel para o verán. Supermercado Vilanoviña. Con Mercamás seguimos ofrecendo a mellor calidade en froitas e verduras do país e produtos de primeira na nosa carnicería. E Agro Vilanoviña. Produtos para o campo, piensos para aves, gando e equinos e polos de cría. Que tal, festeiros e festeiras de Galicia? Hoxe atopámonos aquí en Meis para celebrar a 30ª edición da Festa dos Callos. Como ben sabedes, os 2 últimos anos celebrouse o Topacallos polos locais do Concello, pero é que este ano volvemos aquí, ao campo da feira, así que acompañádenos nesta festa. Boas. Mira, queríamos saber cantas racións de callo vas a levar hoxe. En total 8. 8 racións de callos, pero non as vas a comer aquí, máis ben coller os callos. E leválos para casa, comerlos en familia. E canto che costaron estas racións así para 8 persoas? Pois a 6 por 8, 48 euros. Están bastante baratos, ao final é o comer unha familia por menos de 50 euros. Sí, home, sí, además comemos 8 polo menos. É que a primeira vez que colle aquí os callos en... No, veño todos os anos que eu son veciño de aquí, de Meis, do Ayuntamento de Meis, entonces... É que pode decir dos callos de aquí? Que están buenos, mas é hasta darlle así para que poidan conocer o Ayuntamento tamén de aquí de Meis. Está moi ben, para nos, por lo menos gústenos. Como vai ese traballo? Bueno, pois agora un pouco de apuro porque está a xente amontonada, pero levámoslo ben, Levádelo ben? Moito calor hoxe en Meis? Un pouco, e con sala da pota xa me dirás. Levamos 30 anos en Meis e desde que empezaron os callos vimos todos os anos. Que pode decir dos callos da festa? Sempre foron moi bons e, bueno, vimos por eles e levámonos para casa, pero está moi bien, E para acompañar en casa cun boviño, como o ides acompañar? No, nós non bebemos viño, sinto. Non nos sintades, non nos sintades. Nos agua e os que non queren callos toman outras cousas, vale? Como empanadas, salpicón e cousas así. Este calor non é un inconvinte, verdad? Para disfrutar dos callos igualmente. Que va, na miña casiña de pedra dentro non fai tanto calor, estáse moi ben e depois nos bañamos todos. Vale. Moi ben, que disfruten, gracias. Utilizaste esa bicicleta solo para vir aquí a coller os callos? Claro, para facelos máis digestivos despois, non? E vos sodes de Meis ou vides hoxe a festa? No, somos de Vilanova. De Vilanova. Que tal están os callos de Meis? Contanos. Estupendos. A última vez tominos, pero facendo a ruta, pero a andaina. Con habituallamento de callos alá arriba nun sitio que teñen precioso. Bueno, pois espero que os disfruten moito. Igualmente. Hola, é a primeira vez que vides a festa ou xa sodes persoas con experiencia aquí en Meis? Somos persoas con experiencia. Vivimos aquí ao lado, sí. E que tal están os callos? Que nos podes dicir deles? Boísimos, riquísimos. Vos ides coller os callos para comelos aquí ou son callos para levar? Nos imos a collelos para levar para casa e comelos ali máis fresquiños. Non é un impedimento estos 35, casi 40 grados que vamos a chegar hoxe para comer os callos, verdad? Para nada. Quen diga o contrario minte. Os callos sempre veñen ben, con 40 grados e con 20. Entonces non é unha comida de inverno, verdad? A ver, a min gustanme igual no verán que en inverno. Están ricos. E cal pensas que é o especial que teñen os callos de aquí? Que é algo que os diferencia dos demais? Pois a verdad, non sei, será a preparación dende fai moitísimos anos, moita xente axudando, moitos voluntarios, pero riquísimos, están sempre moi bons. Xente con moita experiencia, verdade, aquí os lumes. Moita experiencia e moitos anos e sobre todo moitos voluntarios axudando, sin eles...
Sin eles non podería ser así, claro. Pois empezamos agora, pero ben. Pero non é un pouco cedo para empezar a comer os callos? É un pouquiño cedo, pero así se collemos bo sitio tamén, entendes? Entonces, a ver, comemos agora un platiño, somos 2 amigos, veciños, e vimos todos os anos hasta aquí. Bueno, tivemos 2 anos con isto que non se pudo ir, pero seguimos nela. E que tal están? Ahora que os probaste, están vos? Ben, son moi sabrosos, e a verdad que sí. Vos so desde aquí de Meis? Nós somos de Barrantes, do Ayuntamento de Ribadumia. Entonces supoño que estará acompañando os callos cun bo viño Barrantes, non? Bueno, o viño ainda non provei, pero o viño ao mellor tan bo como o que temos en Barrantes, ao mellor non. Pero non provei ainda, Vos que sodes daqui de Meis ou da zona? Nós somos de Ribadumia. E que viñestedes hoxe a probar os callos? Viñemos de vacacións, estamos en Alemania. Ah, vos vindes de Alemania, prácticamente quen di vides de Alemania para comer aquí os callos en Meis? No, vimos de vacacións. Pero bueno, sempre se pode aproveitar, non unha festa como esta? Como esta, é verdad. É a primeira vez que vindes? Sí. E que tal está sendo a experiencia? Xa hai moitos anos. Este home di que non, xa houve outros anos que viñeste? Ela non veu, pero eu vin varias veces, xa, claro. E que tal están os callos daqui? Callos tamén, sempre, logo. E que tal está o viño? O viño está mellor fresquiño, está fresco, sí, está moi ben. Bueno, xa o vedes vos, o mérito que ten Mosteiro, non? Claro. E aparte estades aquí a sombriña, aquí sí que se está bastante ben, porque fora nin que hoxe vayan chegar casi aos 40 grados. Un pouco non hai quen para aquí coa xente. Sí, porque isto, polo que din, se vai encher. A tope, sí, a tope. Nós tuvemos suerte e viñemos antes e comemos e chao. Sí. Pois sobre 2.000 seguramente, 2.000 botellas. Hoxe vai a correr o viño polo mosteiro. Correr o viño, viña e callos. E canta xente se agarda, máis ou menos? Pois non sei, pero seguramente que sobre 3.000 personas, ou así, máis ou menos. E os daqui, os colaboradores, non ides beber unha copiña de viño? Home, despois ao acabar, tamén a mereceremos, non? Digo eu que sí. Contanos, como está indo a festa? Bueno, pois está indo ben. Había certo temor, porque despois de 2 anos de parón era como que nos notábamos desentrenados, pero nada, tivemos moitísima xente que colaborou, como sempre, de voluntariado, e, bueno, xa vedes, ás 12 da mañán, pois xa se están servindo racións con total normalidade. Cantas racións se espera que vayan a servir así en total? Pois son as mesmas racións que o último ano antes da pandemia, son sobre 5.000. Sobre 5.000 racións. A cociñeira é a mesma de toda a vida, non? A que leva aquí 30 anos. Sí, é a mesma cociñeira, e xa digo, este ano decidimos facer a mesma cantidade que o último ano. Que último ano? A cociñeira vai asistir aquí a degustación tamén, sabese a? Non o sei, pero tamén hai que ter en conta que leva traballando sin parar desde onte ás 4 da tarde, sin dormir en toda a noite. Me imagino que ahora irá a descansar. É que unha festa deste calibre necesita moitos colaboradores e moitos kilos de garbanzos e máis de callos. Sí, foron en este ano 600 kilos de garbanzos. E bueno, levamos xa varias semanas traballando porque, como decía, bueno, despois dun tempo de parón, pois sempre tes medo que se che olvide algo, pero bueno, por agora está indo todo ben, fai moito calor, pero a xente está vindo, que é o que queríamos e creo que vai ser unha xornada moi bonita. E a alcaldesa xa probou os callos? Todavía non, esperarei a última hora. E que vos pensa, a acompañar cun viño Barrantes ou cunha agüiña para baixar este calor que fai? Bueno, por agora estou tomando agua, pero logo cando come os callos un viño, por suposto. O viño non pode faltar, ademais un viño tan bo como daqui. Efectivamente, ademais hai que decir que o viño o estuvemos nós embotellando, leva a súa etiqueta, con todas as seguridades. Estivemos vendo que se van a descorchar un montón de botellas de viño. Sí, porque ademais as botellas son de medio litro as que se venden de forma individual.
racións de callo vai a comer o xuste? Pois 3 ou 4. 3 ou 4 racións aquí? Entre... Claro. Aquí, e pulpo tamén. Eu como? Pulpo! Aquí non só hai callos e pulpo. Hai pulpo e churrasco tamén o que queira. E cantas botellas de viño vai beber hoxe? Bueno, hoxe vou a beber unha sola. Unha sola botelliña. Que é un... Botella non é, o que ten dentro. Mira, vexo que está desapartando aquí uns osiños, e eso non vale? No, porque de tanto cocer a carne o hueso escapa, e hai que retiralo, claro. Eso é estética nada máis, eso é vista, nada. Eso é para que queden uns callos chulos. Para que queden uns callos chulos, para que non queden sin carne o hueso, porque o cliente non se vai a preocupar do que leva a cacerola, vai se preocupar do hueso que está vacío. E do que van a comer no momento. Para mí, mi locura, tú eres para mí, todo lo que yo soñé. A tope hoxe nos callos de Meis. Estando de romería, el carro me lo robaron anoche cuando dormía, pero no lo encontró el carro. Non o topou o carro. É unha pena. ¿Dónde estará mi carro? ¿Dónde estará mi carro? ¿Dónde estará mi carro? Me dicen que le quitaron los clavos que reducía, creyendo que eran de oro, de limpio que los tenía. Pero no encontró un carro. ¿Dónde estará mi carro? Jodido, pero están vos. Contanos que tal foi a ruta, Beteta. Bueno, chegolle ben, durilla, durilla. Estos non defraudan, a Armenteira non defrauda. Se queres sufrir, Armenteira. E aparte imagino que o calor non axuda demasiado. Non, hai que tomalo con calma, porque a verdade é que aí arriba pega. Que é a primeira vez que vides a ruta BTT de Meis? Sí, eu si, Eu non, pero el si, el é a primeira vez. E vos que sodes de Meis ou da zona? Sí, somos veciños de aquí de Meis, sí. De Vilanova, de Arosa. E ti tamén lle tes alerxa ao picante? No, eu non. Así que imagino que vas a disfrutar dunha tapiña de callos despois. Eso está claro, a relaxarse, tomar unha tapiña de callos rica. Como está indo a festa hoxe? Está indo perfecto. Está, a verdade que un clima hoxe fai moito calor, pero bueno, aquí a sombriña está a xente comendo os callos, disfrutando, e nós facendo que disfruten máis, se cabe. Cando van a comer os callos os da charanga? Pois, cando acabemos o chollo, que primeiro é o chollo, e despois disfrutar dos callos. Pero bueno, eu penso que aí un par de horiñas pararemos e comeremos os callos. Está habendo bastante xente. Sí, hai moito ambiente, a verdade que sí. Pero bueno, ao mellor non tanto como outros anos, co tema da pandemia, anda a xente un pouco tal, pero bueno, hai moita xente. Bueno, ainda é cedo, ainda estamos esperando que chegue máis xente. E a xente anímase ca charanga normalmente. Hombre, anímase non, o seguinte. Nós facemos, bueno, o que podemos. Nin mellor, nin peor, facemos o que podemos. Pero despois deso, a xente con nós disfruta moitísimo. Pois espero que a charanga tamén vai a tomar un boviño despois. Non bebemos alcohol. Bueno, sí que bebemos viño. E ademais aquí hai un tinto moi bo, un blanco mellor aínda, e nada, tomar uns callos e un viño bo e por nada, a bailar. Como está indo a festa dos callos? Ai, formidable. E que tal a charanga? Vexo que vos animades bastante a bailar. A charanga está como para comeros todos. Porque aparte de darmo a música, os charangueiros están... Tan que filliña. Boa planta. Están para comelo. Están para como os callos. Comelos como os callos, sí. Crises de homes. Os callos, Din que hai crisis de home. Como que hai crisis de home? E a cousa máis de crisis que hai é de homes, que non hai un que poña virtud. Entón lle temos que dicir aos homes que veñan aquí a festa de Meis. É que son moi vergonzosos. Claro.
os homes están sentados e as señoras somos as que bailamos. Pero cuidadiño, non hai que fiarse moito neles. Son como máis tímidos, pero despois... Sí. Novas, querer 18 anos para arriba. Pero como isto non hai mellor caldo, Que tal, como están eses callos? Está moi bueno. Cantas racións de callo levas comidas hoxe? Unha. E o viño non o probaste? Non podo tomar viño. Pero eu vexo que ti eres un home sano que está aquí bebendo agua. Non, é mellor agua que viño. Moi ben, faz ben, hai que cuidar. Claro, e mañán estou de fiesta, mañán é de San Benito. Mañán é o San Benito, vai... Benito son eu. Ah, é San Benito, felicidades. Igualmente. A ver, contádenos, que tal están eses callos? Como están? Están riquísimos, moi bons. Usted é de aquí de Meis ou ven hoxe a festa? Son dos Serrebaldes. A poucos kilómetros, 15 kilómetros máis ou menos. É a primeira vez que ven aquí a esta festa. Ah, no, xa teño vídeo varias veces, incluso cando se vacía a carne de cabalo aquí. Cando acabemos, vamos tamén ter unha ración de callos cada un. Pero que pagades. E seguramente unha copiña de viño. Home, que menos, vamos, viño deste tinto que... Mira, hai un caso curioso. Ti bebes viño blanco e cando vas a orinar bótalo blanco. Bébelo tinto e sale algo che queda no corpo porque o mexas blanco igual. Maravillosamente. Estas festas que temos aquí en Galiza realmente enchenche de Galiza. Totalmente, xa. Os callos, mira, son o máis importante hoxe, hai que dicilo, pero a charanga... A charanga non falte, logo ainda por riba algo pasa a comer e non te digo nada. O tope xa. Hai que dalo todo, hoxe hai que comer, beber e bailar. Mañán xa lunes xa miraremos, pero hoxe sí. De onde vindes? De Cambados, cerquiña, de Cambados somos. Pero ayer fomos aos callos a... como se di? A Carballiño. A Carballiño. Pero vos que ides de ruta polos callos de Galicia? Pues maravilloso, mira, somos jubilados xa. Mira que empanada de maíz, aí tienes de... Pero aquí hai de todo polo que vexo. Outros, as empanadas, de pan de maíz con zamburillo. Nós vamos comer despois, pero vos tedes aquí de todos os callos, a empanadas... Era para non, ano. E o viño que tal está? Tamén, ainda non probamos. Vamos a ver, espera que vai probar o viño. Que tal está? Las miradas quitan palabras. A ver, cal é a mirada? Isto fai mi niños, Isto fai rapaz? Ten cuidado, fai mi niños, fai. Fai mi niños. Es que fai mi niños. Isto non é para rapaces, isto... Ah, el amor é tremendo, anda. Tamén está en Meis, polo que vexo. Home, non, hai que estar en todos lados, a festa hai que disfrutala.
Que tal están os callos? Conta. Están bos. A verdade que están bos. Levamos aquí vindo moitos anos xa e sempre están no punto. Vos de onde vindes? Do Grove, perdón. Que veño a mes e contágeme aquí, pero somos do Grove, sí. E que tal, co calor entran igual de ben? Os callos entran ben sempre, da igual que veña calor que non. Con tinto xa se arregla. Entonces podes dicirme como están os callos de Meis? Están de puta madre, os callos de Meis están de puta madre. Os de ciclistas para vir a comer los callos ou como? No, hicimos una ruta aparte nosotros, entrenamos aparte. E que tal, como foi a ruta? Bien, estuvo bien, sí. E ahora supoño que aquí repoñendo forzas cos callos. Hombre, sí. Pero viño eu non vexo. Viño está jardado aquí ahora. Está jardado, vos que colleste dos os callos para levar? No, cada uno cogió lo que quiso, agua o vino. Pero para comer aquí ou comer na casa? Comer aquí, comimos aquí. E contame como son os callos de Meis. Pues están ricos, la verdad, sí. É a primeira vez que vides? Yo sí. E que tal a experiencia? Maravillosa, sí. Para repetir o próximo ano? Sí. Viñemos porque nos dixeron que era unha romería moi bonita, a dos callos, e entonces decidimos vir aquí a ver como estaba. E que tal, que vos está parecendo? Moi ben, de maravilla, encantados. Gustan che os callos de aquí? Encantado, riquísimo. Supoño que volveredes a esta cita. Volveremos, ahora que estamos jubilados e podemos pasar aquí os 3 meses de verano, pois volveremos. Estes xubilados veñen como a nós, de festa en festa. Jubilados xa, sí, ahora hai que aproveitar. Ahora disfrutar. Non se poden perder, as romerías de Galicia non se poden perder. Tenemos solo un viaje de ida y hay que darle ganas siempre a la vida, ganas que tiene la vida. Abre tus ojos, mira hacia arriba, disfruta las cosas buenas que tiene la lara. Nos da Coruña a Cambados, e de Cambados aquí. É que é a primeira vez que estades nesta... No, xa viñen unhas veces. E contame, con quen ves? A miña irmán, o meu marido e miña sobrinha. É unha amiga. 82 anos, 85. Pero as ganas de festas mil. Moitas. Vexo que tapiñas de pulpo tamén están saindo, verdad? Algúnas van salindo, sí. A xente de Meis tamén lle gustou o pulpo. Hombre, claro que lle gusta. E cal é o secreto para servir un bo polvo? Pois que sea un bo polvo. Milagros non existen. O bo polvo ten que levar sempre un pouco de picante. Claro. No picante está a gracia, non? Así que este polveiro lle bota picante ao seu polvo. Pois sí. Sí, vou facer unha cata profesional e logo xa... Despois xa nos conta. Depois xa o conto. Desde un pedazo xa vos podo contar a calidade dos callos. Vou probar todo. Todo o que se pode probar é o que veñe. Os callos de Meis son os mellores. Contanos, que tal están os callos? Home, ainda por vir. Eu vexo que está ainda moi cheo isto. Ainda chegamos ahora. Pero a que estás esperando? Aquí hacen dos pequenos. E a rapaza xa probou os callos? Sí. Mira, ela prefire non falar directamente papar. Claro. Que tal están? Bien. Están ricos, gustanche? Pois moi ben, ademais con este calor que temos, non? Pois a xente estaba desexando estar na rúa, co calor, veña, nos relacionamos, sonrimos, así que eu creo que é un grande día para Meis, a verdade. E ademais un día bastante esperado, porque os 2 últimos anos sí que é certo que foi a proposta Tapacallo polos locais do Concello, pero este ano por fin volveu o campo da feira, como sempre. Sí, é certo que a pandemia roubounos moitas festas populares, que no corazón desas festas está reunirse, estar xuntas e xuntos, non? E ademais ven xente de todos os sitios. Esta mesma mañán me comentaban que chegou un autobús cheo de xente de Vigo, que veu a Meis a comer os callos, non? Polo tanto, xente de toda a provincia
que ven a disfrutar. Eso tamén xenera riqueza en Meis, asiste ben, consume, coñece Meis, aprende a querelo, coñece a maravilla deste pobo que certamente é moi fermoso, así que é un día de grande celebración e a ver se somos capaces de decir de verdade adeus, non, a pandemia, o coronavirus que moito nos fixo sufrir. Ata o de agora sí que parece como que volvemos á normalidade. Aquí hai moitísima xente. E de feito estivamos falando con xente incluso de fora, xente de Asturias e de outros sitios. Que supón para a provincia de Pontevedra un evento como este gastronómico a este nivel? Bueno, creo que moitas cosas nos identifican como un destino turístico extraordinario, non? De feito, todos os datos posicionan a provincia de Pontevedra como a provincia máis potente a nivel turístico. E, dende logo, a gastronomía xoga un papel fundamental en esa identificación como un destino que é único, que é diferente, e, polo tanto, facer festas gastronómicas é unha grande idea porque reforza esa idea que ten a xente e que nos ven a visitar, non? Que aquí se come ben e, ademais, unha gastronomía moi diversa, non? Polo tanto, é fundamental que sigamos apostando por estas festas. E, aparte, as festas tradicionais, non? Que tamén falan da nosa historia, do que fomos, do que somos. Eu creo que é moi intelixente manter este tipo de festas. Xa son 32 anos, que se dice moi rápido, non? E que tal a presidenta? Probou os callos xa? Non, aínda non, vou a probalos agora. Estamos esperando porque van a vir alcaldes de toda a contorna e imos celebrar xuntas e xuntos que, aínda que é a festa dos callos de Meis, pois representa a todo o salnés, non? A festa compartida tamén, que eso está facendo moi ben a mancomunidade, non? Crear unha imaxe única de toda a contorna deste salnés maravilloso. O viño supoño que tamén correrá por estas mesas, verdad? Home, claro, tenemos que probar os viños, non? Ademais, aquí en Meis están das bodegas máis importantes de todo o salnés e, polo tanto, aquí se fan viños de unha enorme calidade que tamén, ademais, cada vez máis nos identifican e son coñecidos a nivel internacional. Eu estive fai pouco en Semana Santa en Cali, porque teño ali o meu fillo e o meu neto, e fun pasar uns días con eles, e sorprendeume que había anuncios de viño albariño, non? Encantoume en Cali, en Colombia, non? E hoxe se atopan nas mellores restaurantes de todo o mundo na carta dos viños de aquí. Así que haberá callos, haberá empanada e haberá viños e brindaremos, non? E o calor non vai ser un impedimento para isto? Necesitábamos tamén calor, non? O Brán ten que ter calor. É verdade que este calor non é habitual aquí, pero precisamos de sol, de luz, de calor, así que todo o contrario, o calor é un aderezo máis. E cando teñamos moito calor, sairemos da carpa e nos poñeremos debaixo dunha árbore que dá sombra e, polo tanto, fresco. Ou ca fontiña que hai aí, que xa vi. Ou a fontiña tamén, que había un montón de xente refrescándose. Claro que sí. Que viva o calor, que viva a festa dos callos, que viva a vida, non? A vida que nos permite reunirnos, estar contentas, contentos e relacionarnos, porque somos animais sociais, precisamos de este tipo de actividades. Moitas gracias a vos. Pois por hoxe xa nos despedimos, pero lembrámoslle que se queren que vayamos aí a gravar as vosas festas, os vosos concellos, aldeas, povos, onde sexa, tan só nos teñen que chamar ao 986 71 07 41 ou ben enviarnos unha mensaxe a defestaenfesta@canalriasbaixas.com. Moitas gracias e vémonos noutra festa.
Concello de Meis. Convídante Piscina Salnés. Creamos a piscina coa que soñas en deseño, calidade e prezo, equipamentos, produtos e mantemento de piscinas. Aislamos. Aislamentos térmicos e acústicos, impermeabilización de terrazas e fachadas e traballamos en Pladur. Fisiosalnés. Tratamos a túa saúde con fisioterapeutas colexiados. Infórmate dos descontos en bonos e carné xoven. Peluquería Mari Vázquez. Cuidamos do teu cabelo e tamén de ti, con tratamentos de estética que preparan a túa pel para o verán. Supermercado Vilanoviña. Con Mercamás seguimos ofrecendo a mellor calidade en froitas e verduras do país e produtos de primeira na nosa carnicería. E Agro Vilanoviña. Produtos para o campo, piensos para aves, gando e equinos e polos de cría.